O movemento feminista saíu á rúa en defensa da xustiza social e pola igualdade de dereitos e a eliminación da violencia machista nun Día Internacional da Muller que non foi alleo ao convulso panorama internacional. Estamos vendo cada vez máis conflitos armados, non? E sabemos todas que nas guerras precisamente as mulleres sofren unhas discriminacións e unha violencia moitísimo maior, non? Na Coruña, a mobilización convocada pola Plataforma Feminista Galega e pola Marcha Mundial das Mulleres saíu do obelisco. Que haxa igualdade nos traballos, que a muller non cobre menos por ser muller. Foi unha marcha multixeracional, igual que a que percorreu esta tarde ás rúas de Vigo. A cabeza unha manta confeccionada con pezas de patchwork, símbolo da diversidade dun movemento que defenden e revolución. A Praza 8 de Marzo foi o punto de partida da columna reivindicativa que percorreu o centro histórico de Santiago de Compostela. Non vamos a retroceder un ápice nos dereitos das mulleres deste país e do mundo. Foi unha xornada de loita feminista que atravesou Galicia enteira.